Cidadella, o Fixius e o Peperetes Nortemar conquistan a regata Concello de Rianxo Trofeo Elidente. Deronse cita unhas 15 embarcacións nesta proba que cumpriu a súa 24ª edición. Xa comezou a temporada dos deportes náuticos e cada fin de semana pódese desfrutar dunha nova cita no calendario. As augas da Ría de Arousa que bañan Rianxo acolleron o sábado a 24ª regata Concello de Rianxo Trofeo Elidente, a segunda xornada desta proba na que se coñeceron os gañadores. O Ciradella, o Peperetes Nortemar e o Fixius foron as embarcacións vencedoras en cada categoría nesta cita na que participaron unha quincena de naves. Na clase ORCA, o triunfo foi para o Ciradella do Náutico de Portosín. A embarcación impúxose ao Chispe Tren do Náutico Arousa Norte, que rematou segundo, e o Galopín do Náutico de Ribeira, que pechou a súa participación no terceiro lugar. O Peperetes Nortemar de Regatas Galicia levouse o trofeo de vencedor na clase ORCB. Logo dunha gran regata, o Yukon Lee do Náutico de Portonovo firmou o segundo mellor tempo nesta categoría, mentres que o Arpón cuarto pechou o podio. E na ORCC, o Fixius do Regatas Galicia non deu opción aos seus rivais. O Piolín do Arousa Norte rematou no segundo lugar, mentres que o Salud fíxose co terceiro posto desta regata.